Un ano despois dende a vaga de lumes que asolou en 2016 a diversos montes do concello, a titular de Medio Rural visitaba esta mañá novamente a zona cero, a máis afectada polos incendios daquel ano. Quería comprobar in situ o resultado dos traballos levados a cabo nesta zona para a consolidación do terreo e evitar así a súa erosión. Traballos nos que a Consellería investiu máis dun millón de euros. Pois Galicia é pioneira no que a rexeneración dos montes queimados se refire e hoxe tocaba pois obter a mostra e o xeito de obter a mostra é elexir un concello que foi un concello que sufriu unha vaga de incendios no ano 2016, ademais foron incendios de gran calado, non só pola extensión, sino porque durante moito tempo estivo ardendo a terra. E o que se fai é pois unha inversión moi importante por parte da Xunta de Galicia, que son pois máis de 1.100.000 euros, e hai que ver os resultados. O Centro de Investigación Forestal de Lourizán realizou ademais un control das accións levadas a cabo para ver a evolución dos tratamentos, a través da monitorización de varias parcelas, nas que actuou con labores como o esparexido de palla para fixar a vexetación. Os datos que temos hasta o momento indican que neste incendio a eficacia da palla foi superior ao 90%, querese decir que nos sitios onde de non haberse actuado huberase perdido máis de 12 toneladas por hectárea no primeiro ano, por botar a palla únicamente se perderon 1,5 toneladas por hectárea. Iso quere decir que a eficacia do tratamento é moi alta. Ademais dese control da erosión, estamos monitorizando como é a rexeneración natural da vexetación e como se recuperan tamén as propiedades do solo, tanto físicas, químicas como microbiolóxicas. Por todo son, está a ser ademais escenario dun traballo pioneiro de investigación que podería ser extrapolable tamén a outras zonas afectadas polos lumes con especial virulencia. Estamos testando a posibilidade de adicionar unha mezcla de microorganismos ao chan para intentar acelerar a recuperación da súa calidade pois de cara a non perder, a recuperar canto antes as cualidades do ecosistema, por decirlo así. Entón, estamos utilizando por primeira vez, é o primeiro ensaio que facemos e queremos que, desde logo, hai poucos outros similares a este que se estén levando a cabo ahora mismo. É unha liña que empezamos, pretendemos seguir no futuro. Este é o primeiro sitio onde aprobamos debido á alta severidade, á alta afección do lume no chan neste incendio de xuño.